Moi boas tardes e benvida ao primeiro blog de viaxes desta gran aventura de Toxío. Se te pillo un pouco fora de lugar e non sabes de que te estou falando, non te preocupes que agora nos presento. Eu son Nuria Espasandín e atrás da cámara temos a Sergio Casal e xuntos formamos Toxío, que é o nome que decidimos darlle a toda a nosa maneira de contar tanto en audiovisual como en escrito as nosas viaxes na rede. En concreto, actualmente atopámonos nunha gran aventura e que temos unha viaxe sen billete de volta para recorrer Asia, aínda que polo momento atopámonos en Bulgaria, ás portas. En concreto, falo agora mesmo de Plovdiv, que é a capital europea da cultura de 2019. É o que nos imos a recorrer agora mesmo. Pero primeiro quero facer un pequeno inciso para falarvos da capital búlgara de Sofía, que é onde nos pasamos a tarde de fai 2 días, que realmente nos pareceu que merece moito a pena se che cadra de camiño. Que Sofía é unha cidade moi acolledora que nos pareceu preciosa para pasear. Ademais, tivemos xa a oportunidade de probar algúns platos típicos búlgaros, en especial este que vedes aquí na foto, que tiña mermelada de rosa. As rosas son algo moi típico de Bulgaria e a súa mermelada, pois tamén. E agora estamos esperando para facer un free walking tour, que, se non sabes o que é unha especie de visita guiada pola cidade, na que teóricamente é gratuita, pero non é certo. Realmente, simplemente ti decides o prezo a pagar ao final dela. Así que vamos a coñecer un poquinho máis de Plovdiv. Movémonos un pouco cara adiante e xusto neste momento estamos cun persoeiro moi especial desta cidade. El é Milo. Milo é esta persoa de aquí, bueno, máis ben unha estatua, é unha persoa que durante a súa vida non fixo nada espectacular, non foi un político, non foi un músico especial, non fixo nada máis que folgar. Milo ten unha estatua en Plovdiv por dedicarse a o que eles chaman ilac. En Plovdiv, a palabra ilac quere decir algo así como folgar en galego. Estar todo o día relaxado, vendo pasar a vida, poñéndolle caras aos nenos, saudando a xente e, basicamente, estando relaxado e sen facer nada, sen traballar. E Milo é toda unha institución aquí. Imos seguir coñecendo Plovdiv. Algo que destacaríamos que nos gustou moito tanto de Sofía como de Plovdiv é a gran cantidade de parques, zonas verdes e árbores en xeral que teñen. De verdade que é moi agradable ir paseando pola cidade e encontrarse con estes pequenos oasis. E sí, estamos a finais de outubro e o tempo parece primaveral completamente, como mínimo. Esta cidade, como tantas outras, é coñecida como a cidade dos 7 outeiros, e xa podedes imaginar por qué. Agora mesmo falamosche dende o da Torre do Reloxo, que é o outeiro que sempre marcou o tempo. Atrás temos o do monumento a un soldado soviético, non sen controversia, e ali pois temos outro outeiro máis, no que antano había un monumento ao deus Apolo. Despois chegaron os cristianos, o Imperio Romano cristianizouse e puxeron unha igrexa, e posteriormente chegaron os musulmáns e simplemente destruíron o que había e ata día de hoxe non hai nada. Tedes máis panorámica sobre outros outeiros. E o 7º outeiro xa non existe, dado que o Concello de Plovdiv, facendo moito honor ao seu ilac, que che comentou Sergio cando estaba na estatua de Milo, para facer todo o pavimento da cidade, en lugar de ir buscar a pedra un pouquiño máis lonxe, decidiu destruir o seu propio outeiro, xa que tiñan 6 máis, que seguen conservando. Estamos agora na cidade vella, e con vella refírome a moi vella. A orixe desta cidade remontase 8.000 anos atrás, e a súa historia pálpase ou pódese ver nas súas paredes, como nesta que teño atrás, donde os diferentes povos que se foron asentando foron construindo uns enriba doutros, dende tracios, romanos, otomanos, ata os propios búlgaros. E xa para rematar, dicimos que Kapana foi o noso barrio favorito, o que máis nos inspirou e pode que polo que máis nos gustou pasear. Sí, seguramente o tema de ser a capital europea da cultura non é de gratis. Kapana é un exemplo perfecto dunha mistura de estilos, non sei, hai moitos grafitis, se ve que hai arte urbano e demais, é moi recomendable se ves a Plovdiv. E así remata a nosa aventura por Plovdiv e por Bulgaria. Mañá colleremos un bus a Estambul, a Turquía, onde nos pasaremos a próxima semana. E ali seguiremos vivindo máis aventuras, gravando, creando contido e despois teremos un novo vídeo que tamén subiremos a nosa canle, compartiremos con vos e seguiremos contando todas as aventuras que
iremos vivindo nestes días, nestas semanas e nestes meses. Así que se queres ver o vídeo de Estambul, posiblemente se suba a semana que ven, suscríbete por aquí para quedarte máis pendente do asunto e se non o fas podes nos seguir no resto de redes sociais e tamén visitar o noso blog, onde terás máis información sobre todo. Fantástico.